Ola, son Sheila e isto é Un Minuto Azul. Hoxe vou vos a falar da palabra barraganete. Un barraganete é o reforzo vertical que ten un barco xusto na borda. A súa principal función é proporcionarlle ao barco resistencia e tamén permitirlle a instalación que teña pasamáns e varillas. En galego pertence ao ámbito marítimo, xa que a día de hoxe a palabra séguese usando na construción naval tradicional. En francés, a súa correspondencia é bastingrar, en portugués, balaustre, e en inglés é station. Antigamente en Galiza usaban barcos de madeira feitos de carballo e de castiñeiro, porque estos facían que tuvera máis durabilidade o barco. E ti, coñecías o significado desta palabra?